Hai unha escena moi bonita que me contaches de cando marchou que estabas nun balcón sí, sí, claro. e tú sabías que marchaba mm. e puix a cantar e chorabas ao mesmo tempo. Si, sí, a ver, eh o problema foi que estando, estando en Ourense, pois pues, a miña nai un día, un día estando no taller de costura dixo: "Mira, voume marchar". Pero que eu como non, non acreditaba moito, sí. non non me impresionou nada o tema, non? Sí. Cose que a mellor incluso la lle decepcionou porque pensaría que, que <laughs> debería ta. pero eh, logo, cando marchou, si sí que xa me sentí certo desconcerto, pero como quede ainda con meu pai meu pai, marchamos pa aldea, cus a vos e sí. estuamos ali un, un par de veces meu pai todos os días me levaba a dar unha volta por o, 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 o lombo non? Sí. por o contorno como, como fai na película esta de John Ford de que verde o meu val un clérigo cun rapaz que está sí. impedido nun accidente e tal, entón, claro, pa min era moi ameno aquelo porque era iba salí, enseñábache unha, de repente un macho de perdiz que se levantaba e tal, eh, bueno, entonces estaba estaba distraído e non sí. di, non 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 tiña a sensación de de orfandade que tal, sí. pero de repente meu pai reclámano, efectivamente, consigo o traballo e non tivo valor de decirme que marchaba. Sí. Porque se si, ouvese miña nai si tivo valor de dicir, sí. pero meu pai non porque eh, meu pai ten moito menos coraxe moral, digamos, alái, sí anai, si ten. Por iso ela era a pioneira, iba primeiro, non? entonces eh, simplemente desapareceu un día, eh, marchou como se fraseara a partida eu estaba esperando por ele, entón a miña aboa tampouco tivo valor de decirme que non ia volver, pero unha veciña unha veciña Díxome mm. dixome, mira, eh, é eh, que a tua aboa non se atreva a decir tal, pero eh, que teu pai non vai volver porque marchou coa tua neta entón, claro, aí sí que xa e me quedei desconcertado. Sí, veo... Eh, entonces o entonces o que pero curiosamente a reacción inicial foi, había unha regadeira, destas de unha regadeira, non, que sí. de regar as plantas, que a regadeira se si lle se si, se si lle falas ou cantase como un aparato, si. Si, fai máis sí. tobos. Entonces, pois, pues, collei unha regadeira e como se fora un cantante de orquesta, pois que cantei alí ao mellor unha peza daquelas que se cantaba naquela época, que era que era que era a salsa del pomodoro ou unha destas. Entón, o sea que para defenderse do pa, textura, da textura, para, da textura sí, claro, é unha forma de, de o sea que naquel momento tiñas 5 cinc, anos. Tiña 5 anos. 5 sí, anos. anos, sí, 5 anos, sí, que cinco. en galego o primeiro que li, así como tiven sorte co co primeiro libro de literatura tal que foi illa do Tesouro de Stevenson, sí. tiven sorte con Stevenson, en galego tamén tive sorte porque o primeiro libro galego que li é As Morgas. <laughs> eh, que o li con 16 anos xa ou 17, eh? non me acordo xa, eu sei que era en sexto e como eu empecé en sexto con 16, pero xa en xaneiro a medio do curso con 17, xa non me lembro se o li eh, con 16 ou con 17, pero antes do, eu antes de, de ler as morga, o único que era en galego, que eu, que eu teño dito por aí en alguna conferencia, eh, que digo, unha vez, recordo unha vez que fun con Santa Marina a falar... eso, eso de si queres fiado... Exactamente. Si que eres... eh, de, o único que leí en galego antes do 60 anos foi unha lenda nun cinceiro, nun souvenir que comprou a miña tía, unha tía miña, sí. non a, a, deste libro, outra, a, que, que a miña tía María Xeorxina, non a outra que era a Melia Filesina. Entón, eh, é unha, Una, un un ficeiro que dicía amigo que non dá e coitelo que non corta pouco importa. <laughs> entón, eh iso é todo toda a literatura que sí. era, que era. Entón, a claro, para min a Esmorga foi outra foi outro outro fastio tremendo porque Bueno, para... eu, eu creo que a Esmorga late en toda a tua obra, eh? claro. quero decir a claro. a a influencia de Blanco Amor é eh, persistente, non? Eu creo Sí, sí, eh... sí, é unha referencia constante. Sí. Porque, eh... Inda que tes o teu mundo propio, non? Sí, pero, pero compartillamos eu, o... Pero eu creo que, que Blanco Amor... Non sei se si está aquí... Vamos... Non vamos sei a... se si está aquí sí, hay, edición hay, hay, de... Hay algo aí, aí, sí. De xente o lonxe, bueno, non? Sí, sí, bueno, hai de xente o lonxe e hai de Asmorga e hai unha... E hai incluso unha edición que publicou Galaxia de... de... De, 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 los, de los miedos, Ah, o sabes, sí, que, dos miedos. Dos sí, miedos sí. que publicou. Entón, pois, <laughs> encargaron a minha... Encarga, a edición. Encargaron un epílogo. Este, este é unha, ah, una, un epílogo. Este é unha edición que fixo... Editou, eh, durou só tente ou libros, non? Pero ten... Entón, esa, o de Mar Mayor, sí. de, Que para pa, pa vender, supostamente, no sí. en o mundo castellano parlante. Entón, aquí encargaron, lle, encargaron, encargaron, un epílogo. Entón... Eh, un epílogo a, a los miedos non? que que bueno que, que aproveitei non é un mundo de non é o mundo das morgas, o mundo das morgas é moito máis familiar porque é o mundo mm. urbano e aquí o que fai Branco Amor é sufrir un ataque de pacitis, digamos, non? e intentar escribir unha, unha novela de paz o estilo de Pardo Bazán ou sí. o estilo de, de Valle Inclán e tal, entón, pero bueno ten, de todas formas aparece o, o no mundo dos criados, que eh, no mundo dos criados e eh, tal mm. aparece aparece o aparece o mundo de noso, non? O mundo máis auténtico de e ademais ten unha vantaxe que foi escrita primeiro porque empezou a escribir a... primeiro fixe unha versión en galego e despois tirouna eh, mm. e ou auto traduciouna. E esta na mandou unha o premio o premio deste de como se chama o premio o Nadal non? O que había O Nadal, si, sí. achegou sí, por aí por aí quedou en segundo lugar ou terceiro, quedou finalista. Pero bueno, eh, aquí lle escriben unha unha cousa que é unha homenaxe, porque eu hablan como sempre lle tiben... Cando cando dedicas un dos teus libros ao o mellor narrador galego, o mellor escritor galego morto. Ao mellor galego, escritor galego morto é por, é por eh, Blanco Amor. Creo que nacemos demasiado tarde para a aldea, demasiado cedo para a cidade. Eh, e vivimos no limbo ese, non? E hai unha especie de limbo, non? Bueno, porque, bueno, pero, pero que eso a aldea, claro. a cidade está pegada a, a aldea, non? Sí, pero si era, a ver, pero eh... se si as cidades nas que non vivimos eh eran as dúas cousas a un tempo, quero decir, sí. que que eran as dúas cousas un tempo, había había no barrio da Ponte onde vivía, pois pues había era urbano, porque había, por suposto, garaxes e eh, automóviles, non? Eh e eh, pero eh, tamén podía haber unha viña polo medio, eh, había unha, unha señora que recollía as lavaduras das casas eh, e cebaba coes un porco e eh, tal. Eh, eu recordo aínda ver o último carreteiro de, da ponte que era o Robales, que era un señor que viñera da, da, de Castela, non? que era un maragato, que andaba cun cabalo e xa, xa convivía co 600. E eh, co... Sí. O sea, que non, eh, non, non vexo eu <laughs> o, o a, a suposta separación de mundos, Eh, é... si sí, o mellor é un falso dilema. É un falso dilema porque a ver, sí. como eh non sei, é todo todo ten que ver co problema de da etique, do, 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 do dos complexos, do das, das etiquetas, dos estereotipos, non? Porque claro, se si tú crees que hai xente que cree que que o mundo eh rural, é un mundo de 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 ruminantes, non, de hmm. onde non se distingue as vacas dos paisanos non, e, hmm. e tal. E entón, si, sí, eu recordo unha vez que que algún crítico literario galego, do que non lle poño o nome, falando de escoitando dialogar ou falar os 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 labregos que falan na nun relato meu que se chama que se chama Lenin, non? Sí. Eh, que bueno, eh, que, que evocan a memoria de, da época da guerra, un, un de un que é da, da, división azul, sí. un, un outro e tal. Então fa unha serie de reflexións eh, eh entón el comentoume, dice, bueno, pero os labregos non falan así. Porque eu conozco a aldea e non teñen esta espabilación. Eh, entón a min eso asombrame porque eu eu, escoitei labregos, hai conocín labregos burros, panarras, como dicimos ali, sí. e, e, burros presos pola cabezada, <laughs> pero sin algún labrego moito máis listo que o crítico literario que estaba eu falando. Non entende? sí. Entonces, a, o gran problema é que hai xente que cree que é un problema de título, entonces ese mismo, de decir, a xente, sí, a xente sí, non é sí, capaz sí. de querer unha cousa que para min é esencial, e é que o talento e a inteligencia e os talentos que importan son milagros que acontecen non son nin non ten nada que ver nin coa nin coa instrución, a instrución pode potenciar, pode tal, pero, sí. non ten que ver nin coa instrución, nin coa de, nin coa nin coas industrias culturais, nin con nada. teñen que ver co que co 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 acontecemento, é, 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 é un milagro que que acontece, xa está. Entón, eh si sí, eh, por lo tanto, pode haber un señor nun no, no fosco sul de Estados Unidos, ali no medio da polgueira de dos da daquela dos Estados Unidos do sur derrotado e demais como Faulkner que traballa en un traballo miserable que consiste en alimentar unha caldeira de calefacción sí. de noite e que se é, que todos os días se pon se emborracha con con whisky con melaza eh mm. e tal é que é que utiliza como argumentos eh contiños que escoita por ali o mellor escoitou un contiño nun bordel de, de rapaza que foi violada nunha palleira e tal, sí. Entón, escribe santuario, non? Sí. E, e, que, e, que faz con todo eso, porque iso é o importante. O importante non é onde vivixe, senón que faz con todo eso, non? Porque incluso pode dar o caso de xente que non, que non, que non lembra nada Eh, nin da súa infancia nin de... porque antes te dicías que efectivamente a parte da súa infancia, pero hai, hai xente que non lembra nada por exemplo, Julian Barnes dice que faz cando examinas a túa infancia e non encontras nada bueno, para mí é un misterio que faz. Mm. Eh, supoño que se non encontras nada na túa infancia, eh, de momento, ainda que seas un gran talento, o probablemente a tua literatura sexa triste. Mm.